Pero estaba descalados hasta ahora. Estaba descalados hasta ahora. Ah, acordo da Xunta de Goberno non, pero gracias a intervención da Diputación permitiu o resultado este maravilloso de onte. Nos tendemos puntos con Alemania, entendes? Tendemos pontes con Alemania. Bueno, moi bons días a todos e moitísimas grazas pola vosa presenza un venres máis nesta roda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, unha Xunta de Goberno na que mobilizamos 1,8 millóns de euros para deporte, turismo, cooperativas agrogandeiras e investimentos en concellos. En concreto, 225.000 euros para a transformación de infraestructuras deportivas, 230.000 para oficinas de turismo, 250.000 para cooperativas agrogandeiras e preto de 1 millón de euros para investimentos en concellos ao abeiro do Plan Máis Provincia, concretamente da Liñón. E como cada venres, sempre hai novas relacionadas con deporte e esta non vai ser unha excepción, en concreto co Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, que este lunes celebramos un acto en Moaña e rematábamos pois o que foi a presentación en todas as comarcas da provincia deste plan que achegou, se repartiu 4 millóns de euros entre todos os concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. E hoxe damos luz verde a 335.000 euros para os concellos de A Guarda, Porriño e Moaña. Na Guarda recibirá case 70.000 euros, que serán para acondicionar as dependencias deportivas no campo de fútbol da Sangriña, no Porriño 120.000 euros para ampliar e mellorar a accesibilidade do pabillón municipal, en Moaña 160.000 euros que vai a dispoñer para construir un novo skate park xusto debaixo do viaducto que atravesa o Casal. Levamos xa distribuídos deste plan 3,6 millóns de euros dun total de 4 millóns, é un plan que está a transformar como nunca antes se fixera o que son os equipamentos e as dotacións de infraestructuras deportivas da provincia. E de deporte pasamos a turismo, porque hoxe aprobamos 230.000 euros que transferimos aos concellos para financiar os servizos de información e atención ao público nas oficinas de turismo da rede Info Rías Baixas. Son 26 axudas para as oficinas de outros tantos concellos cos que van a poder sufragar os salarios dos profesionais que atenden os turistas. Aquí cada concello vai a recibir entre 7 e 14.000 euros según as oficinas estén ou non localizadas en municipios turísticos. Hoxe arrancan as vacacións escolares, moitas familias xa empezan coa súa programación para disfrutar do seu tempo de lecer e queremos que esta provincia este perfectamente preparada. Ademais, somos moi conscientes do que significa o turismo para a provincia, ademais de un motor de economía e de xeración de emprego. Todo iso queremos contribuir á profesionalización do sector para que todos os que nos visitan poidan vivir experiencias 100% Rías Baixas e que volvan á nosa provincia unha e outra vez. E tamén o conten a quen non estivo para que veña a descubrir este paraíso. E dun sector tan importante como é o turismo pasamos a outro fundamental, o agrogandeiro. Deste xeito, hoxe, aprobamos as liñas de subvencións para cooperativas agrogandeiras da provincia que repartirán 250.000 euros para realizar actuacións destinadas á recuperación e posta en valor de recursos agrarios. Estas achegas que van a repartirse en base a criterios de concurrencia competitiva. Cada cooperativa podrá recibir un máximo do 65% do orzamento da actividade subvencionable, pero cunhas limitacións. O importe máximo do orzamento da actividade non pode superar os 70.000 euros e o importe da subvención irá entre os 600 e 35.000 euros. E os gastos que se poden subvencionar? Pois estamos a falar de investimentos para mellorar os servizos que presta a cooperativa, a comercialización, transformación e valorización das producións, a formación técnica e o asesoramento para desenvolver proxectos de investigación e innovación, tamén o uso das tecnoloxías e das enerxías renovables e o aforro enerxético, entre outros. E, como decía, isto é un dos sectores
económicos fundamentais e é unha fonte importante de emprego da nosa provincia, por iso queremos estar a carón do mundo agrario e gandeiro desta provincia e que con liñas de axudas como estas pois avanzamos neste compromiso que ten esta Deputación. E como todas as semanas, rematamos con investimentos ao beiro do Plan Más Provincia, onde os destinatarios son os concellos. E hoxe aprobamos preto de 1 millón de euros para 7 concellos da provincia ao beiro da liña 1 do programa Máis Provincia. En concreto, falamos de recursos para Cambados, Forcarei, Fornelos de Montes, Gondomar, Mos, O Porriño e Tui. Remitirásevos ao detalle nas notas de prensa que se enviarán os investimentos en cada concello, pero por citar dous importantes que se benefician dunha achega importante, valga a redundancia, o Concello de Mos, que recibe 240.000 euros para 2 proxectos. Un que consistirá na instalación dunhos muros de contención en diversos camiños da rede municipal e logo outro proxecto que mellorará a rede de saneamento na parroquia de Cela. En Cambados, 270.000 euros para 3 proxectos. Un de mellora de saneamento, outro para realizar renovacións no Pazo de Torrado e reparacións no campo de Burgán. Outros investimentos nos outros 5 concellos pois son para a mellora de cunetas, a pavimentación, a mellora da seguridade en viais municipais, entre outros. Por tanto, aquí damos outra mostra de que seguimos tendendo pontes cos concellos e avanzando no reparto de fondos do Plan Más Provincia. Temos xa 36 millóns de euros aprobados dun total dos 48,2 millóns que está dotado este Plan de Obras e Servicios, o Plan Máis Provincia, o plan máis alto da historia do ente provincial. E remato cun comenzo, co verán. Hoxe comeza o verán, remata o curso escolar, polo tanto, comenzan as vacacións escolares e con ela un clásico da Diputación, o campamento da Lanzada, onde este domingo chegarán os primeiros campistas, 140 cativos participantes nesta primeira quenda que van a estar hasta o sábado día 29 e eu, o luns os vou a visitar. En esta ocasión, nesta primeira quenda, son rapaces que veñen de 37 concellos da provincia, de Vigo, 25, Vila García, 16, os concellos dos que veñen máis cativos. Todos eles teñen entre 7 e 13 anos e poderán disfrutar do tempo libre a través de diversas actividades de carácter educativo, cultural, deportivo e formativo e, ademais, tamén disfrutarán de saídas como pode ser as Illas Sons, actividades en inglés, xogos e deportes, actividades no medio acuático na praia, no medio natural, nocturnas, contos, en fin, un sinfín de actividades para que van a aproveitar. O campamento vai estar hasta o mes de setembro, vai supoñer que 1.540 cativos e cativas van a desfrutar en 11 quendas, onde teñen unha duración de unha semana. Así que agardamos que disfruten moitos destes campamentos da Lanzada, no que, pensados para os máis pequenos, para o seu benestar, apoiándoos e ofrecéndois actividades alternativas para o lecer. E logo tamén nunha parte importante nos pais e nais, que é unha ferramenta que poñemos á súa disposición para efectos de conciliación. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben trasladarvos e quedo á espera de posibles preguntas que querades formular. Falando de turismo, vamos facer algún tipo de previsión do verano? Estamos en verano? As estimacións que non podemos facer porque non temos datos obxectivos que podamos decir que vai a ser un ano que previsiblemente vai a superar o ano 2023. Isto en base a que nos reporta o sector, pero sabedes que os facemos sempre unha vez que remata o mes con datos xa encima da mesa sin inflar ningunha cifra, que isto era algo que sabedes que xa vos adiantara no seu momento que había unha novidade con respecto a anos anteriores. Moi ben.
Moi bo día e teñan ustedes unhas felices vacacións de remate